Dice que por estos montes, nalgún tempo, cabalgaba unha muller libre. Nunca sabremos se foi certo ou é só unha lenda. Pero as xentes de Arantón, parroquia do concello de Santa Comba, escoitaron falar de unha tal Pepa a Loba, unha bandoleira que andivo por estas terras. Dela cóntanse innumerables historias, contos que foron pasando de boca en boca e que aínda perduran na memoria de homes e mulleres que habitan por estos lares. Uns din que foi unha vulgar ladroa, outros que era unha heroína e que roubaba aos ricos para darllo aos pobres. En verdad, só sabemos que a lenda de Pepa a Loba aínda segue viva en Arantón. Chamábanlle Pepa a Loba, porque sei que fui criada cos lobos cando lle morreu súa nai. Pepa Loba era unha bandoleira que andaba roubando polos camiños. E diz que era unha muller mala. Era unha señora alta, moi guapa, e o pelo medio ondulado. Os homes, solo con mirar cara ela, quedaban abrallados, quedaban boca aberta, mirando cara a señora. Para min, calquera muller, cando vera por aí roubando, se lle chamábanos Pepa Loba. Chamábanlle Pepa Loba porque era unha pastora, que andaba cas ovellas no monte, e veu o lobo e queríalle comer as ovellas. E ela matou, e agora quedoulle o nombre de Pepa Loba, o apodo. Pois eu penso que foi unha muller que sempre que fixo o que lle dou a gana, porque para vivir naqueles tempos o que ela vivía, ou que contaban que viviu, era bastante difícil, porque eran uns tempos en onde as mulleres estaban moi recluídas. Já me contado a miña avó, que en paz descanse, que sei que lle roubaba aos caciques para darlle aos máis pobres. Os pobres que ela conocía, que vía que eran pobriños, que non tiñan nada. Pero tamén hai quen di que lle roubaba aos pobres para darlle aos ricos. Non sei, outros din que era moi boa, hai quen di que era moi mala, pero eu xa non sei se era boa, se era mala. Oíronse tantas cousas. Ela, cando viñanos da súa cuadrilla de roubar, por aí nunca lle preguntaba se traían cartos, eso nunca. Ela sempre lle preguntaba se traían sangre. Escoitei que unha vez nunha aldea deixou unha cabeta de xollas e comida para que repartiran na aldea, porque creo que contaba que naquela aldea vivía a súa filla. Por aquí, as mulleres andaban todas tapadiñas, agochadiñas, e chegou ela, con aquela melena toda al viento, aquel porte de señora, que Tiña o pelo negro, longo, e diz que era máis alta que calquera home. Diz que era moi guapa, alta, e que andaba con un cabalo negro deses andaluces, que sei que medía polo menos 2 metros, o cabalo. Alá en Salgueiroas hai unha pedra grande que ten unha poza no medio, e ali era donde Pepa Loba lle cortaba a cabeza a quen a traicionara. Eu escoitei que era originaria da Fonsagrada, pero gustaballe moito vir por aquí, por esta zona. De feito, a min contaronme sempre moito de Pepa Loba, pero eu nunca lle tive medo.
Ao contrario, sempre me gustaron escoitar as aventuras de Pepa a Loba. Penso que tiña o seu mérito e o seu valor para enfrentarse e a súa liberdade e para coller a súa liberdade, para ser unha muller libre e darnos liberdade, mulleres. Había unha amiga do meu tempo que sei que quería un día, botouse ao monte, porque sei que quería ir con Pepa Loba, quería que Pepa Loba a lobara, quería vivir unha aventura así. Diz que era filla dunha pobriña que andaba pedindo polas portas, pero tamén diz que era filla dun rico. Eu dicíalle, pero ti onde vas, mira, que sei unha muller de mala vida, é unha ladrona, e que queres facer con ela? Ela non me facía caso nenhum. Desapareceu unha temporada larga e resulta que era que estaba embarazada. Acusaron-na de matar alguén, pero meteron-na na cárcel. Que tiña unha cuadrilla de 20 homes, todos ao seu mando. E sei que os puña firmes a todos, Os homes gostaban chille moito. E din que había aí un de Rebordelos, que era moi chulito, e se tiña por moito macho na cama, pois colleu no Pepa e douchille unha boa calentura, que o deixou por unha semana na cama. Polo que eu oí, diz que pasaron os cuantos pola piedra. Incluso dixeron que pasara algunha muller tamén. Porque ela foi unha muller que fixo sempre o que lle dou a gana. Tuvo unha filla con un home de Busan, que eu conocí en Santiago, cando este rapaz estudiaba en Santiago, e era moi guapo. Porque o que si facía era roubar, pero matar, penso que nunca matou a ninguén, porque era unha muller que tiña tamén a súa... Unha vez, e fomos miña irmán, a máis eu, levar o millo ao muiño. E veu con nós tamén un veciño que se chamaba San Grande. Era guapo, alto, bonito, presumido, non lle cabía unha agulla polo cu. E cando viñemos, el viña detrás, empezou a berrar. Ai, ai, que tesa! Ai, Pepa Loba, que me quere violar. Pero o sangue tive sacudir, e fomos acudir, chegamos ali, e que era? Unha silva que eu tiña preso pola chaqueta, canto no río. Cando viño co coche de noite, por aí polo medio do monte, veme sempre á cabeza a dichosa Pepa Loba. Tamén escoitei que a meteran na cárcel. Escapou, que escapara da cárcel, e que marchara porque tiña a súa filla interna en Lugo. Que roubaba para darlle aos pobres, non? E debiu ser certo, porque uns días despois de que roubaran alá no Pazo de Cores, unha tal María das Caselas, que vivía nun cuchiño que lle fixeran os veciños de mala morte, pois apareciulle colgado no chabello da porta un colar de ouro, buísimo, pola mañán cando surgiu. Tamén din que deixou moitos cartos agochados por moitos sitios, pero nadie os encontrou, Querían levar presa, pero non foron capaces de collela, porque era tan ágil que se lle metía polos carreiros con ese cabalo e polos camiños que non foron capaces de collela. Que a meteron na cárcel, porque como nunca traballou, que nunca traballara, é que se puso a roubar. Entonces, estando na cárcel, ela estudiou un escapar, e dixo que lle mandaran o capellán, que se quería confesar. E veu o capellán para confesala, e ela doulle con un tranco na cabeza, e puso a roupa do capellán e escapou. Pero, se tiña tanta riqueza, tantos cartos, non nos podía gastar, porque como era unha fugitiva... E sei que tuvo unha filla con un de por aquí da parroquia, creo, pero nunca se soubo quen era. E diz que cando pariu, lle deixou a rapaza na porta da casa, e el tiña unha irmán solteira, e que a criaron
como se fora filla desta irmán solteira. E ninguén sabía que era filla de Pepa Loba. A súa filla nunca lle faltou de nada. Esa filla sei que se criou por aquí, pero non se sabe ben quen era. Tamén contan que tuvo unha filla con un de aí de Busán. Debe ser certo, ela a filla debería de ter, porque miña avó contaba que ela con esta de Busán cando era moito tempo. Tamén contaban que Pepa Loba tiña moitos cartos e que os tiña agachados en varios sitios. Tamén decían que tiña un plano e que se sabía mirar ben o plano que levaba dereitinho os cartos, pero ninguén debeu de entender o plano porque ninguén encontrou os cartos. Que debe ser unha millonada. Non sei cantos, pero moitos. Contan que hasta foron polo monte en busca deles, cun sacho, cun picos, pero ningún atopou nada. Ninguén dos que foron atoparon nada. A saber onde están. A mellor ainda están polo cemiterio ou sabe Dios por onde. De todo. Tiña ollas, moedas de ouro e de plata, e que o tiña guardado no cemiterio. E é pa máis que hai un plano dicindo onde están eses cartos. Eu non sei onde están os cartos. Uns din que están no cemiterio. Falan de que hai un plano, un plano que che leva directamente aos cartos, ou, bueno, e incluso falan que está guardado no Concello. Pero ora xa hai unhas dudas, se o plano é dos cartos ou dun pozo. Non se sabe ben de que é ese plano. Pero tampouco está claro se Pepa Loba morriu. Nin se deixou descendencia para saber e encontrar os planos algún día. Ou se o plano é dun pozo en onde están os cartos agochados. Pendientes, collares, cadenas, pulseras, todo que había. Por aí tiña ela ali naquele baú. Os cartos ninguén os encontrou. Contan que despois de moito tempo, de andar tanto tempo polo monte, que toleou. E que a meteron no manicomio en Coruña. Se lle traicionaron os seus homes, pero que fixeron falta 4 para matala. E despois anduveron buscando botín, por iso a mataron. Pero non houve botín, non encontraron. Ela deixou-no ben agachada e disse que para a súa filha. Se non encontrara a filha, a ver se encontraba a neta. A xente quería matar porque a recompensa que ofrecían para collela e matala era moi grande. Por eso querían matala, pola recompensa. Pero os cartos, pensaba Pepa Loba, que iba a encontralos a súa filla. Outros din que están no alto dunha pedra, ali nas Maroñas. Pero que os cartos están aí, en algún sitio, eso asegúrocho. Onde estamos da televisión? Pois non sei, mira, a xente temos todo aquí, Pois mira, vamos coller unhas sillas aí atrás, mira, non vamos estar aquí de pé como parmarás. De atrás? Sí, claro.
non é debido, e sacan estas luces tan feas. A ver, rapaz, pon foquiños algo bonitos, anda, e apaga estas luces. Ai, así moito mellor. Bueno, pues vamos presentarlo, porque nos entrevistaron da Televisión de Galicia para que lle contáramos o que nos contaban antiguamente sobre Pepa a Loba. E despois que nos viñan aquí a gravar en directo, pero sabedes, aquí non veo ninguén. Entón, mentre non veñen, vou presentar as chicas que participamos, porque dixo que virán, non? A mí dixeron que sí, que quedábamos a esta hora no multiusos de Santa Conda para gravar o programa, pero eu non penso ninguén. Ya digo eu, se tomaron tantas molestias en virnos a gravar e ahora non aparecen, pois mira, ti que bravo. Si, eu se quise arranxe ese vestidito para salir na televisión. Teres que tomar vestido. Nada, muller, só que é moi novo. Oxe, parece que estás moito máis bonito. A ver, a que viñemos aquí? A falar de Pepa Loba ou a falar se nos quedan ben ou mal os vestidos? E tamén podemos falar dos vestidos, muller, por que non? Se van para que os trouxeron, máis que para acampar. Viñamos a falar aquí de Pepa Loba, a máis do que nos contaron dela. Pois mira, a mí o que máis me interesa saber de Pepa Loba é onde guardou todos eses cartillos, que vin que guardou. Pero ti realmente pensas que é verdade esa historia, muller? É porque non ha de ser. Porque son lendas, nena. Has de pensar que se tuvera tantos cartos que andaba por aí agachando neles. E logo ti que farías con eles? Eu, gastaros, dache unha honra. O que? Por cando se agacha neles, non che valen de nada. E logo ti fagaches moito nela? E ti que che interesa o que eu guardei. Vai-te poñer unha xente. Que se tes cartos, se non os gastas, non te valen de nada. Bueno, pero Pepa tiña os agochados para despois darlle a súa filla, Ti crees que tuvo unha filla, muller? Os homes sei que lle gustaban, en calquer momento ou tamén tería un desliz. Pero esa rapaza nacería aquí na nosa parroquia. Eu sempre escoitei que sí. Pai daquela, deve de ter 90 ou 100 anos por mí. É un día se morreu. Ai, por mí. Se morreu, eu non sei o que vai buscar. Eu nunca escoitei que se quixera rica de un día para outro. O mellor atopou. E foi non gastando pouco a pouco, para que ninguén se dera de conta. Ves, eso coa honra non o podes facer. É, A honra non a podes gastar pouquinho a pouco. a honra desde que empeces, pode lle dar tanto a honra desde que empeces, pode lle dar tanto queiras que non se gaste. Seca e non ten falta de planchar. Ai, pois a mí non me importaría nada encontrar eses cartos e esas ollas, Hacíanche logo a falta para levantar a paletilla un pouco. Claro, pero para isto había que encontrar os planos. E eu xa lle dixen aos da televisión a saber onde estaban os planos esos. Porque sempre escoitei que estaban no cemiterio. A ver agora, quen conversa cura, vai mirar ali. Ai, eu non entro nun nicho, nin que este todo o mundo ali. Pero, bueno, vos que estou, estaban os cartos, ou que estaban os planos no cemento? Mira, eu xa non sei, falaban dele, xa non sei se eran os cartos, se eran os planos, se era o carallo bendito. Oye, eu o primeiro que faría con eles sería sacar as miñas fillas de traballar unha boa tempada, levalas de vacacións alá ao Caribe, e despois arranxaría ben a miña casina. Faría unha piscina con un jacuzzi, un merendero para comer unhas comilonas ao aire libre con toda a familia. E por último, un campo de tenis. Coño, é desde cando te sabes fora terra. Pero non se aprendo. E se tes tantos cartos, ata podes contratar un adestrador persoal. Cando eu devo que llama a mí. Que graciosos. Eu xa vou
sofocaba de tanto entreno co adestrador ou co tenis. Por dúas cousas, muller. Non sabes como di o refrán? Co? Lo cortés no quita lo valiente. Onde vas? Ao baño, escutar porque hai que oír aquí. Non pode botellar. Vai, vai. Esta foi unha plancha a ombra que arde terá o jarrofado. Ellos poñeron un panillo por riba para que non me colla brillo. Para mí, que estas dúas saben algo. De que? Das ollas a máis dos carros. Por que o dis? E ti non bichos as gallas que ti. Os collados que levamos. Non. Os filas de cada boa. E a volteres, son os collares negativos. Andaríanos das súas familias, muller. E tamén mi mal pensada me eres, Ou encontrar. Non, nenas, non. O tesouro non encontrou ninguén. Porque por que o sabes? Porque eu sei. Porque o saben non. Alguna razón terás para decirlo tan seguro. Estas dúas non ten onde caerse morta. Ai, vai. Estas dúas teñen máis do que che parece a ti. Eu que sei, é que calquera unha das dúas que leva eses collares, esas pulseras, custaronlle moitos cartos, deso estou ben segura. Ah, e bicho os vestidos que levaban. Unha dela leva un vestido de Dolce Gabbana. Carai, que observador é. É de me fixar cando volvo a muller. Bueno, eu digo que estas dúas sí que saben algo, pero non encontraron nada, Algo saben de que? Dos planos. Os planos de palo. Sí. Así é todo, moito tiñamos que aprender desa muller. E lá? Porque naqueles tempos, unha muller só, e con tantos homens ao seu cargo, non sei eu. É ratón. Eu teño un. Está aquí diante. E a vez, ainda me sobra. Imaginatela, o fuerte que tiña que ser. E sempre escoitei, que os traía todos a liña. Ai, pola punta que lle tiñas, que senón, se lle cortar. Eu sempre os cortei. Que lhe cortaba onde? Cortaba no pelo, nena, deixa que não... Eso non viene falta agora. Ah, muito non, senón depois nós que facemos. Os que se portan mal, nada máis. Bueno, algúns deses que lle gusta levantar a man era o que había que facer. E ben ao fondo, non vai a ser que lle retoñaron. Se que ela deixa un pouquinho quando sai. E aquí, o vestido comprei con unos cartos. Eso todos lle tiñan respeto a peza, Sei que os homens se quedaban todos enamorados dela. Ademais de ser unha muller de armas tomar, sei que era moi guapa. Sí, sei que tiña un corpazo que che quitaba o aire. Eu imagino entrando na aldea, montada no seu cabalo, ca súa melena negra e a súa pañoleta na cabeza. Ai, sí, sei que tiña unha pañoleta branca, que lle recollía o pelo por aquí. E despois que deixaba que a súa melena negra, que lle daba polos ombros. Ai, pois se lle pasaba como a miña moito traballo no medou. A pañoleta? Mira, vou explicar o caso. Eu tiña unha pañoleta e moito me molestaba aquí detrás. E molestaba-me aquí na cabeça, e molestaba. E a min encantábame aquela pañoleta. Pero picábame, tanto me picaba, que se me irritou de tanto rascar a cabeça. A María Panadeira. E quen é ese? É a que está casada co que traballa nas pompas fúnebres. Ese, inde a primo meu, un rapaz ben formado.
Moi formal, sí, coñeceu ben. E a veces anda ali pola panadería. Nunca unha mala palabra. Buenos días, buenos días. Un rapaz moi formal, sí. E a María díxeme, pero mulleriña, non será a etiqueta que che está molestando. O peor é o fillo. O fillo que? De María máis de Ramón. Ela ten un fillo inteiro. Ai, sí, sei que ten un fillo con un problema nas pernas. Sí, sei que se o levaron a cantos médicos hai todo aquí, pola volta, e non encontran onde dar as mãos. A ver se lle vai pasar como ao fillo de José. E que é José? José non sei. O que lle chaman de mal como o albaricoque. Ai, coñecelo ben. É moito mal de parede. Coñece? Coñece foi, ainda fomos juntos á escola. Ah, claro, que vos adivinhetes aquí á minha escola. Mulher non, como de outra parroquia. Espera-me, eu non quero que me acorde. Por aquelas correduiras, con aquele só. Ai, pois eu moi contenta aí. É un veciño meu, que tiñamos as casas pegadas. A ele non lle gustaba nada ir á escola. Pero eu, encantada. Pois que ainda foste sábado, te aos 12 anos, vía. Eu creo que se me revisara, casi sacaría unha arquitectura. Unha arquitectura ti, muller. O arquitecto que lle firmou ali os planos ao veciño meu. Sería a vontade de la Concha ou de la Peña. Xa non sei se era de la Concha ou da nai que o pariu. Eu que sei a que fixeron o proxecto e dixo, é tanto. Fan a obra, cando está acabada, quero cobrar o doble. Ai, tamén me quería cobrar a mí outra panadeira. Non. Ah, esta nova que é agora. Sí. Esta que fala castellano. Sí, muller. O primeiro día que veu, preguntei-lhe de onde era. E dixeme de Ferrol. E eu, nena, o Ferrol non queda en Galicia. E dixeme, si queda, e como vai falando castellano. Es que allí hablamos todos así. Dixeme eu, ai, colacha, por fala, muller, fala que nós entendemos ti. Pois eu esa non conozco, é un molete, sabe igual que o de antes, pero a rosca, se non sabe nada igual. Non leva tanto sobre, que teño papel amarelo. Non lle cubre. Pois que cobra un pouco máis, Concho, que non me importa pagar un pouco máis. Se total, a rosca que se compra, 4 ou 5 veces no ano. Bueno. Eu creo que nos estamos enrollando como ocasións. A panadeira ten a súa vida, pero nós tamén temos a nosa. Isto de Pepa Loba, eu penso que é todo un conto. Así que, os da televisión tampouco chegaron. Mirad que hora é, porque eu arranco. Onde va? Non ves que non podemos marchar aquí sin saber onde están os planos eses, cara? Que interés tes ti por eses planos? Nin que te quixeras casar e te quixeran far dos carros. Mira, os meus problemas non son asuntos. Pero ahora que o dices, sí que me interesa moito esta historia. E gustaríame saber en onde están os cartos eses, Pero ti non te estás dando de conta de que isto é unha obra de teatro. É que fixemos esta obra de teatro para divertirnos un pouco. E dime unha cousa, ti coñecías a Pepa Loba antes de que comenzaran os a facer isto? Non, pero a verdade é que sería moi bonito que Pepa Loba existira e que vivira por estas terras. Sí, pero nunca saberemos se foi verdade ou non. Que pena, verdade? Este teatro, ademais de divertirnos, tamén é unha forma de aprendermos cousas novas. E na obra deste ano quixemos aprender a historia desta muller. E agora xa sabemos un pouco máis dela. Esperamos que disfrutaras dela como nós facéndoa e gravando todo que nos acabamos de ensinar. Porque todas somos un pouco fillas e netas de Pepa Loba. Que sendo verdade ou sendo unha lenda, é unha das mulleres ilustres que temos na terra galega. Unha muller libre, como deberíamos ser todas as mulleres hoxe en día. Loitar cada día para mellorar. E quixemos mostrarnos esta historia que esperamos que vos divirtaras tanto véndoa como nós facéndoa. E que viva Pepa a Loba, que foi unha muller loitadora naqueles tempos. Que como nós está orgullosa de quen somos. O grupo de teatro da Mulher.